Ola, bos días, boas tardes a todos. Espero que vos e os vosos estedes ben. Hoxe vou gravar un vídeo relativo á práctica de integración de cálculo e análise numérica. Vai ser relativo á parte de funcións que ten Sage para facer cálculo, non vai ter que ver todavía coa parte de integración numérica. Entón, únicamente tedes un PDF para facer esa práctica. Este PDF que colga de práctica de integración. Se o abrides, vais ver que empeza así, falando de integración exacta de expresións simbólicas. É dicir, vamos ver antes de nada o cálculo simbólico en Sage. Bueno, se eu teño unha función como esta, 1 partido por 1 máis x cadrado, e a defino tal cual nun notebook de Sage, podo calcular a súa integral indefinida a través da función integral. Teño que indicar como segundo argumento a variable da que depende. Entón, vexo que a integral indefinida de 1 partido por 1 máis x cadrado, diferencial de x, sería a arcotanxente de x. Tamén podo facer o cálculo da integral definida. Aquí, por exemplo, vou facer o cálculo da integral de f respecto de x entre os límites de integración 0, 1. E entón vedes que me dá o resultado, como é un comando de cálculo simbólico, me devolve o resultado en simbólico. Bueno, tamén podería deixar algún dos límites de integración en términos simbólicos. Por exemplo, se intento facer a integral de f respecto de x entre 0 e b, onde b é un parámetro non determinado. Se o fago tal cual, veredes que me vai dar un erro, e se vou ao final deste erro, como sempre onde me explica, me di que o cálculo fallou porque Maxima, que é o motor de cálculo simbólico que ten por detrás Sage, pediu restriccións adicionais. Quizáis, como vedes aquí, podería axudar, como exemplo nos pon unha sintaxis que sería correcta, asumir, por exemplo, que b é maior que 0. Porque o que necesita saber é se b é positivo, negativo ou 0 para facer este cálculo. Claro, eu lle dixen que quería facer a integral entre 0 e b, 0 o límite inferior, b o superior. Parece lógico pedir que b sexa maior que o límite inferior, que b sexa maior que 0. Entón, para facer eso, como me di aquí nesta axuda, eu podo asumir que b é maior que 0. E agora, cando volvo a intentar facer o cálculo da integral definida, xa me dá o valor correcto, que sería aplicando barrow arcotanxente de b menos arcotanxente de 0. Como arcotanxente de 0 xa é 0, pois simplemente me escribe arcotanxente de b. Bueno, seguindo con esta idea, podería agora facer a integral definida entre a e b, sendo a, como lle pasaba antes a b, un valor simbólico non definido. Pero, como xa aprendín de antes de que b tiña que ser maior que o límite inferior, xa poño a asunción de que a ten que ser menor que b, porque a é o límite inferior. Entón, cando fago o cálculo, me dá que o resultado é arcotanxente de b menos arcotanxente de a. Se eu fose acumulando asuncións, fixade que esta asunción que acabo de facer aquí se engade a que xa tiña feita aquí. Entón, eu se vou poñendo asium, vou engadindo asuncións. Se hai un momento en que quero esquecer todas as asuncións previas, entón podería utilizar forget para facer eso. Bueno, isto é a parte que se explica aquí no apartado número 1, na primeira parte do apartado número 1. Nos sabemos que se calculamos a integral indefinida de f respecto de x obtemos unha primitiva, e outra forma de definir esa primitiva sería decir que esta función f mayúscula, se a derivo, me devolve exactamente a función f minúscula, o sea que se a resto me debería dar 0. Entón vou comprobar que iso é así. Se teño unha función f minúscula como a que puxen antes, que era 1 partido por 1 máis x cadrado, se agora calculo f mayúscula, a primitiva de f minúscula, e calculo canto é a derivada de f mayúscula, a derivada da primitiva menos a función original, me devolve 0. Aquí vemos que funciona.
Tamén me podo plantexar se neste caso a regla de Barrow tamén funciona. É dicir, se a integral entre a e b da función f minúscula é exactamente f mayúscula de b menos f mayúscula de a, sendo f mayúscula a primitiva. E vexo que a resta de ambas cantidades é cero, polo tanto, ambas cantidades son iguais. Parece que a regla de Barrow funciona. Cousa que debería ser así, pero lembrade que cando un pasa á informática ten que ter en conta máis feitos que as simples matemáticas. Entonces, agora un debería pensar si sempre que Sage resolve esta integral o está facendo a través de técnicas que funcionan para todos os valores de x. Entonces, toda esta parrafada é para introducirvos unha anomalía. Vale? E a anomalía é que se collo outra función, por exemplo, 2 partido por 2 máis seno de x, unha función que vai ser continua, porque fixadevos que teño unha constante dividido por 2 máis seno de x, que son funcións continuas, e como o seno, como pouco, vale menos 1, 2 máis seno nunca vai ser 0, como pouco vai ser 1. Así que é unha división de funcións continuas onde o denominador nunca se anula. Vale. Vou pintar de feito a súa gráfica entre 0 e 2pi e vou ver que efectivamente a súa gráfica pois é continua. Vale. Entre 0 e 2pi, que é onde vou traballar, é continua. Vale, agora calculo a súa integral. Vale, collo esta función f, que vin que era perfectamente continua, f minúscula, calculo a súa integral, polo tanto obteño unha primitiva f mayúscula. E agora vou pintar a primitiva. Claro, a integración o que fai é devolverme resultados en principio máis regulares que os que lle metín. É dicir, que se teño unha función continua e a integro, o seu resultado debería ser xa máis que continua, debería ser derivable. Pero, neste caso particular, cando fago a gráfica de f mayúscula, non me sae derivable, de feito é que nin me sae continua. Fixadevos que é unha función que é continua hasta aquí, pero cando chega a pi, pega un salto. Xa sabedes que esta liña vertical é un artificio que mete o plot de Sage. Esta liña vertical non existe, é unha discontinuidade de salto finito, pero é unha discontinuidade que teño aquí en pi, para logo volver darme un resultado continuo, ¿no? De pi en diante, é unha gráfica continua. Pero xusto aquí en pi, 3 e pico, 3,14, teño unha discontinuidade. De feito, se eu calculase a integral da función orixinal, que era continua, entre 0 e 2pi, a aproximación numérica, me dá 7,25. Se Barrow funcionase, fose correcto, digamos, para esta función, a través da primitiva que me deu Sage, entonces esta integral de f entre 0 e 2pi debería ser igual a primitiva en 2pi menos primitiva en 0. É o que di a regla de Barrow. Pero esta cantidade, lonxe de darme 7,25, me dá 0. O sea que o que aparece en 56 e o que aparece en 57, según Barrow, serían iguais, pero non, son distintos. Bueno, as matemáticas fallan. Non, sempre hai que ter en conta que hipóteses temos que aplicar. Entonces, se un vai onde se explica a regla de Barrow nos libros e tal, lle vai decir que se teño unha función continua con primitiva continua, entonces a regla de Barrow é certa. Pero aquí teño unha función cuxa primitiva non é continua, ou polo menos a que me deu Sage non é continua. A cachos si o é, e de feito, se eu me centro no intervalo 0pi e aplico Barrow en 0pi, como podería facer? Pois collería o límite da primitiva en pi pola esquerda menos o valor da primitiva en 0, é dicir, collería toda este desnivel, esta desigualdade, non? E agora me vou a este cacho e collo f en 2pi, a primitiva en 2pi, menos o límite de f mayúscula en pi pola dereita, é dicir, colle todo este desnivel. Se sumo esas dúas cantidades, entonces sí vou recuperar a integral entre 0 e 2pi, vale? Porque a cachos, a primitiva sí é continua. Deixo de integrar únicamente nun punto, que é en pi. Bueno, isto é así moi técnico, pero é para que vexades que funciona. Se eu collo, como vedes, f en 2pi menos o límite de f en pi, pero pola dereita, é dicir, estou collendo esta segunda parte de aquí, o desnivel desta segunda parte. E lle sumo o desnivel da primeira, que sería coller o límite en pi pola esquerda, menos f en 0.
fago a aproximación numérica destas dúas cantidades, sí que recupero a integral entre 0 e 2pi, 7,25. Vale? Pero, claro, fixadevos que todo isto é unha explicación a posteriori de ter visto que a primitiva era discontinua, non? Bueno, isto nos vai dar pé a falar ao final sobre as curvas integrais, como se poden conseguir primitivas continuas a partir de primitivas discontinuas, e finalmente nos permitirá un corolario de toda esta práctica que é como fago eu un programa informático robusto. Xa sabedes que sempre é o que nos rompe a cabeza, non? Darvos as matemáticas que sirven para facer programas robustos. Pero iso virá máis adiante, falaremos deso ao final. Bueno, isto era todo o que vos tiña que contar do apartado 1 da práctica. E ora chegamos ao apartado 2. Falamos de integración simbólica e como facemos case sempre, decimos, bueno, pero tamén existe a numérica usando Sage, non vos vamos dar algoritmos nesta práctica, algoritmos de integración numérica, senón integración numérica usando Sage. E para que necesito a integración numérica tendo a simbólica? Bueno, pois porque a simbólica non sempre chega a todas partes. Entón vamos ver algúns exemplos de que a simbólica non sempre pode chegar. Vale. Entonces, por exemplo, quero facer a integral indefinida da raíz de 1 máis x á cuarta. Entón fago integral de sqrt de 1 máis x á cuarta respecto de x e o resultado que me dá Sage, pois o que ti queres calcular é a integral da raíz de 1 máis x á cuarta. É dicir, non me pode dar un resultado en forma pechada a través de funcións que dependan de x. Sí que me dá un obxecto, é dicir, isto non é simplemente texto, isto é un obxecto co que podo traballar limitadamente. Por exemplo, este obxecto podería derivar. E dende o momento en que este obxecto é a integral da raíz de 1 máis x á cuarta, a súa derivada debería ser a raíz cadrada de 1 máis x á cuarta. E efectivamente o é. De acordo? Bueno, doulle outro exemplo. Sería, teño seno de x partido por x, quero calcular a súa integral indefinida, a ver que me di. Bueno, entonces eu executo, me dá unha cousa así un pouco rariña, non? Me di menos un medio por i latina, isto sería un número imaginario, por unha función que se chama EI, aplicada noutro número imaginario máis cousas. Bueno, neste caso non me dixo que non podía calcular, como fixo no caso 59, pero mo pon en termos de cousas que eu non coñezo totalmente. Por exemplo, que é isto de i? ¿No? Bueno, se lle pregunto que é iso de i, me vai responder algo como isto. É unha función que dá a integral da exponencial, que se chama EI, que podes atopar neste ficheiro, e esta é a axuda. E aquí tes a definición desa función EI. Isto está escrito en LaTeX, vale? Se eu traduzo a LaTeX, o LaTeX a termos matemáticos, entonces esta liña que empeza por operator name realmente é igual a esta. Esta xa entendemos un pouco mellor. É dicir, que a función EI, dependente de x, é a integral entre menos infinito e x de elevado a t partido por t diferencial de t. O sea que EI, en realidade, está definido a través dunha integral. O sea que fixadevos que cando eu lle digo dame a integral de seno de x partido por x, me di, eso o podo poñer en función doutra integral, que depende da exponencial de t partido por t. É dicir, que se lle pido integrar seno de x partido por x, non mo dá en forma pechada, non me di, isto é coseno de 2x partido polo logaritmo, non mo dá en forma pechada, me di que esta integral se pode escribir en función doutra integral, pero esa outra integral non ma sabe calcular en forma pechada. Vale. De feito, se lle pregunto canto é a integral de elevado a x partido por x, xa agora si directamente me di, isto se chama EI de x. Vale. O sea que, como vedes, a veces non me pode dar a expresión en forma pechada, ben porque directamente me di ti o que queres é facer a integral e punto, ou ti o que queres é algo que depende doutra integral que non se podo dar. Bueno, un podería dicir, bueno, pero iso pasa para as integrais indefinidas. Se ti calculas unha integral definida, por exemplo, esta sería a integral da raíz de 1 máis x á cuarta respecto de x entre 0 e 1, che ten que dar un valor. Bueno, pois nin sequera. Ás veces, como me pasou cando lle pedín a integral indefinida desta función,
tamén mo pon en función da integral definida desa función. A única maneira de obter un valor, en casos como este, sería pedirlle a integral numérica, que aplique os seus algoritmos de integración numérica. Entón, lle digo, dame a integral numérica da raíz de 1 máis x á cuarta entre 0 e 1. Fixadevos que non fai falta poñer de x. E entón me devolve dous valores. O primeiro deles sería o valor da integral, o sea que o valor desta integral entre 0 e 1 é 1,089 e pico. E este segundo valor é o erro que está estimando que comete. O sea, el di, eu teño confianza no primeiro valor que che estou dando como valor da integral, máis menos 1,2 por 10 elevado a menos 14. Por suposto, numerical integral ten argumentos opcionais que teñen que ver coa tolerancia que numerical integral usa e que podedes buscar na axuda se estades moi interesados. Ok? Bueno, dito isto, tedes aquí uns exercicios que cada un deles é dun estilo de problema distinto. É dicir, todos estes problemas que vimos para calcular as integrais indefinidas se van dar en todas estas situacións. De feito, tedes 5 exemplos, non? En todas estas situacións que vos poñemos aquí. Vamos a empezar polo primeiro. Sería a integral de elevado a x partido por x. Se vos lembrades era EI de x, se xa está feito. Agora a integral de log de x, é dicir, logaritmo natural de logaritmo natural de x. Bueno, me di isto é igual a x por log de x, esta parte sí está escrita en forma pechada, pero me pon menos EI de log de x. Entón, como EI era unha integral, no fondo eu podo interpretar que o que me está dicindo a liña anterior é isto. A integral que lle pedín de log de x é x por log de x, o que está subliñado, menos outra integral. Entón, vedes que en realidade, como se tivese utilizado integración por partes, entón lle queda unha parte coñecida e outra que é unha integral, pero que xa non sabe resolver. Seguinte exemplo sería a integral de 1 partido polo logaritmo de x. Me di que EI por logaritmo de x, o sea que a integral que lle acabo de pedir, 1 partido por logaritmo de x, se pode escribir en función de I, pero aplicado a log de x. Entón quedaría integral de E log de x, que se pode simplificar porque son inversas pola composición, partido por log de x. É dicir que outra vez unha integral me queda en función doutra integral. Seguinte exemplo sería este de aquí. Cando yo pido que me dé o valor, está traballando. Este é un dos que non é capaz nin sequera de poñelo en función de outra integral. Me di, ti queres calcular isto, pero eu non xo sei resolver. E xa, creo que é o último. Sí, xa é o último. Le pido a integral de seno de x ao cadrado. Entón, aquí parece que me escribe un montón de cousas que entendo. 1/16 da raíz de pi por hasta que chega a ERF. O sea, que ERF non me soa. Vale. Entón, outra vez lle podo preguntar, mira, que é RF? E outra vez me va a dar unha axuda onde a definición da propia función está en LaTeX, así que se a escribise en LaTeX vería que RF é realmente isto. É unha constante que multiplica unha integral de E elevado a menos t cadrado. E outra vez, isto non me pode dar en forma pechada, non me pode decir a integral de E elevado a menos t cadrado é 5x á cuarta partido por seno, non me pode dar así. Bueno, en realidad esta integral, ou mellor algúns de vos xa vos soa, é a integral que ten que ver coa función de distribución da distribución normal, é dicir, o que se ven chamando a campana de Gauss. No? De feito, se un vai aos libros de estatística, en moitos deles seguramente, como apéndice, atopará este tipo de tablas que o que veñen a decir é, bueno, a probabilidade de que unha determinada variable aleatoria que se comporta de forma normal sexa menor ou igual que un argumento z ven dado por estas cantidades. Entón, eu para os diferentes valores de z o que teño son diferentes cantidades. Vale? O sea, esta probabilidade de que a variable aleatoria sea menor ou igual que z, en realidade, é esta integral. Sería a integral entre menos infinito de z de e elevado a menos t cadrado multiplicado por unha constante. De acordo?
O sea que vedes que este tipo de integrais son importantes, por exemplo, en estatística. Bueno, isto era o apartado 2. O penúltimo apartado sería a regla de Leibniz. Vamos facer algúns exercicios de regla de Leibniz que en sí mesmo non tería máis interés, porque a regla de Leibniz é certa e non hai que demostrar que é certa, xa sabemos que é, pero iso nos vai levar a como eu teño que demostrar ou teño que comprobar en certos casos que a regla de Leibniz é certa utilizando un sistema de cálculo simbólico. Non vai ser tan sinxelo como poñer as funcións que me interesan e xa está. Vades ver por qué. Bueno, que di a regla de Leibniz? A regla de Leibniz di que se eu tivese unha integral onde os límites de integración dependen de x, podería derivar esa integral respecto de x e entón o seu valor sería este de aquí. Vale. Fixadevos que se u e v fosen constantes, entonces esto se simplificaría, porque se u e v fosen constantes, a integral non variaría respecto de x, entonces tería un 0, o sea que os casos particulares son fáciles de ver, ¿no? O caso xeral onde u e v son funcións que dependen de x é mellor velo gráficamente e iso, digamos que na parte expositiva Elena vos lo pode explicar mellor. Bueno, entonces imaginémonos que a min me pica a curiosidade e quero ver que esta regla de Leibniz nun caso particular si é certa ou non. Entón, vou considerar o caso particular onde u o límite inferior é seno de x, v o límite superior é x cadrado e a función f de t pois non é máis que 1 máis t. Entón, veño ao Sage e digo, a ver, a parte da x que xa é variable simbólica, vou ter a variable t simbólica, u vai ser o seno de x, v vai ser x cadrado e a función f vai ser 1 máis t. Bueno, como na regla de Leibniz teño dúas partes, a parte esquerda, que en inglés se chamaría left hand side, por eso lle vamos chamar LHS a esta parte esquerda, e a parte dereita, right hand side, vou calcular as dúas e vou ver se ambas son iguais, restándoas a ver se me dan 0. Entón, calculo o left hand side, que sería a derivada da integral de f entre u e v. Xa vemos que teño f depende de t, calculo toda esta integral, e agora o resultado que depende de x, pois o derivo respecto de x. Por eso teño ao final un coma x, non? Porque coma x da derivada que estou facendo. Esa sería a parte esquerda da regla de Leibniz. A parte dereita, moito máis directa, sería f en v pola derivada de v menos f en u pola derivada de u. Entón, lle digo f en v pola derivada de v menos f en u pola derivada de u, o sea, totalmente directo. Entón, teño a parte esquerda LHS, a parte dereita RHS. Así a simple vista parécense, pero mellor un non ve que son exactamente iguais. Entón, o que pode facer é restalas. Pero se as resta, Sage non as vai transformar demasiado, vai simplemente coller o que ten aquí menos o que ten aquí. Así que vamos a seguir sin ver se son iguais ou non. Por eso, o resultado lle teño que aplicar Simplify Full. O sea, simplifica completamente para que elimine os termos que se poden eliminar ou restar ambas cantidades. Entón, aquí o resultado, como vedes, é 0, é dicir que LHS menos RHS é igual a 0, polo tanto son iguais. Vale? O sea que, como vedes, cando un fai cálculo simbólico, tenlle que pedir a Sage que lle axude un pouco que simplifique. Bueno, un par de exercicios. Temos a integral entre este u de x, sería x cadrado menos 3x, e este v, que sería a raíz de x, da tangente de t. Vale, quero ver que a regla de Leibniz é certa aquí, o sea que teño que poñer isto como LHS e o RHS, que sería a parte dereita, isto de aquí, a ver se son iguais. Moi ben, entonces, como vedes, lle digo... Bueno, antes de nada vou ver que asuncións fixen. Lembradevos que da parte anterior tiña posto b maior que 0 e a menor que b. Entón, eu quero esquecerme das asuncións que fixen, de forma que se eu veño aquí, como xa non teño ningunha asunción feita. E entón, agora sí, defino
o límite inferior, x² menos 3x, o límite superior, raíz de x, y f, que era a tangente. Calculo LHS y RHS, o resto con Simplify Full, e o resultado, lonxe de ser cero, como me pasou antes, que era un cero redondo, é unha expresión bastante longa. O sea, a pesar de simplificar, me queda bastante longa. Entón, vexo que teño termos como o valor absoluto do coseno da raíz de x. O sea, se lle aplica o valor absoluto é porque non sabe se o coseno é positivo ou negativo. Vale? Ten que aplicar o valor absoluto. Logo, por exemplo, aquí o volve a multiplicar por coseno de raíz de x, pero este xa leva o valor absoluto. Hai outros puntos onde teño o conxugado de cousas que dependen de x. Claro, se colle o conxugado é porque non ten claro que x e esas cousas que dependen de x sexan reais ou non. Poden ser complexas. Entón, ao ser complexas, podería ter que tomar o conxugado. Entón, analizando con moito ollo, non quero decir que isto sexa fácil de facer, pero analizando con moito ollo esta solución, un pode asumir certas cousas para que, por exemplo, en vez de coller conxugados, por si x é complexa, eu xa lle digo que asuma que x é real. Que non vai haber conxugados porque x vai ser real. E como tiña que coller o valor absoluto do coseno da raíz de x, eu lle digo, bueno, pois asume que o coseno da raíz de x vai ser positivo, para que o valor absoluto se simplifique. Entón, nesa situación, pasaría a algo como isto. É dicir, asumo que x é real e asumo que o coseno da raíz de x é positivo. Volvo a definir o u, o v e o f que tiña antes, volvo a calcular o LHS e o RHS e volvo a restar simplificando con Simplify Full e agora sí teño un cero. O sea que, como vedes, non cambiei o cálculo que fixen, o u, o v e o f son os mesmos que os de antes, que os de aquí, pero sen facer esas asuncións, lle quedaba unha expresión que, sendo cero, el non era capaz de decirme que era cero, porque lle quedaban cousas que non sabía simplificar debido a que non coñecía o signo do coseno da raíz, de forma que non sabía se x era real ou complexo. Bueno, outra vez me esquezo de todas as asuncións e agora vou facer a integral entre coseno de x e seno de x, 1 partido por 1 máis c cadrado, vou ver se a regla de Leibniz é certa para el. Outra vez vou ter que asumir certas cantidades, estas xa volas preparo eu, vale? Xa vos digo que tedes que coller estas sí ou sí. Bueno, igual que no caso anterior tamén vos lo dixe. E entonces vai ser necesario que o coseno sexa maior que menos 1, que o seno sexa menor que 1 e que o coseno sexa menor que o seno. Ya vemos que o coseno sexa menor que seno parece lógico porque aquí estou poñendo como límite inferior o coseno, así que debería ser menor que o límite superior que o seno. O feito de non coller seno igual a 1, por exemplo, é porque cando o seno é igual a 1, aí o seno ten un máximo. E entón a derivada aí onde ten un máximo é 0. E como a regla de Leibniz involucra derivadas de cantidades, teríamos singularidades. Isto, outra vez, é hilar fino, non tedes por que saber todo isto, pero se alguén se pregunta por qué, esa é a resposta. Pero hilar bastante fino. Bueno, entón xa directamente eu asumo que menos 1 é menor que o coseno é menor que o seno e que o seno é menor que 1. Vedes que poño unha array de asuncións. Defino o novo u, v e f, fago os cálculos de LHS, RHS, o resto e simplifico e obteño un cero. Vale. Se queredes aprender máis sobre como aplicar asuncións en Sage, podedes facelo a través desta página web. Bueno, xa finalmente chegamos ao apartado 4. Vale. No apartado 4 vamos falar de curvas integrais. Bueno, eu sei que se teño unha función integrable nun intervalo, por exemplo, a b, e calculo dúas primitivas desa función f, entonces as dúas primitivas van ser iguais salvo constante, van diferir nunha constante. Eso significa que se eu calculase unha única primitiva e lle sumase unha constante, entonces o resultado sería outra primitiva. Bueno, non se deduce directamente do que dixen anteriormente, pero está moi relacionado.
O sea que calquer primitiva máis constante tamén vai ser unha primitiva de f. Vale. Bueno, isto me permite pensar en pintar varias desas primitivas, que se diferencian cada unha delas por unha constante, e pintar varias desas primitivas se chama pintar varias curvas integrais da función f minúscula. Entón, imaginadevos que collo un caso sinxelo, que sería f minúscula x ao cadrado, collo a integral de f minúscula, sería a súa primitiva, e agora collo unha serie de constantes. Vale, vou coller constantes menos 3, menos 2, menos 1, 0, 1, 2, 3. Vou coller 7 constantes. Bueno, agora collo varios colores, ¿vale? Color azul, verde, vermello, cian, para poder distinguir esas curvas integrais. E agora lle digo, bueno, píntame a primitiva f mayúscula máis a késima constante, nun intervalo dado, entre menos 1 e 1, e colle a késima cor, que definín na liña anterior, módulo o número de cores. Isto é por si teño máis curvas integrais que cores, non? E unha vez que fago isto para a constante késima, repito para cada k no rango da longitude de c. É dicir, que se teño 7 curvas integrais, isto vou facer para k entre 0 e 6. Unha vez que teño todas esas gráficas, as sumo para que saian na mesma gráfica e as mostro por pantalla. Vale. Bueno, entonces, como vedes, teño a función orixinal que quero integrar, x cadrado, a súa primitiva, a integral de f respecto de x, as 7 curvas integrais, as 7 constantes, un array de cores, e aquí faría a suma das gráficas. Entón, aquí están. Aquí teño as 7 primitivas da función x cadrado. Fixadevos que se integro x cadrado me vai quedar x cubo partido por 3, esta forma da gráfica parece un x cubo, e ese x cubo o repito para diferentes constantes. Este sería x cubo partido por 3, este x cubo partido por 3 máis 1, x cubo partido por 3 máis 2, todos eles son primitivas, todas estas funcións son primitivas de x cadrado. Bueno, eso me fai lembrar o caso que tiñamos ao principio da práctica, que era que tiña unha función, esta sería f minúscula, e cando calculaba a súa función f mayúscula, esa primitiva, me daba algo discontinuo. É unha primitiva, pero eu agora podería pintar, ademais desta primitiva, máis. Podería pintar as súas curvas integrais. Entón, se pinto unha que este máis por riba, o que vai ocurrir é que esta chega hasta aquí, sería discontinua, baixaría, pero xusto a que eu pintase por riba, podería baixar hasta empatar de forma continua con esta daqui abaixo. Vale. Estou cubrando, vou ver se isto é certo. Entonces, o que fago é apartado 4, aquí está, o que fago é todo este proceso de calcular a primitiva, o pintar as cores, o crear as cores e pintar con esas cores, o meto dentro dunha función para non ter que repetilo, non? Entón, creo a función curvas integrais, que dada unha función f minúscula, o intervalo onde quero integrar e esas constantes que quero utilizar, xa faría todo o proceso que vos expliquei antes. E entón, agora collo a función esa problemática, que era 2 partido por 2 máis seno de x, era unha función continua, pero que a súa primitiva non era continua. Entón, agora vou construir as constantes, e as vou coller primeiro a constante 0, como vedes aquí, logo a constante de valor h, claro, o valor h que vou coller básico para construir todas as curvas integrais vai ser ese salto que se produce na parte discontinua. Entón, como vedes, collo o valor da primitiva en pi pola esquerda e lle resto o valor da primitiva en pi pola dereita. Capturo ese salto que teño. É dicir, estou collendo xusto este salto. Desde este punto de aquí hasta o punto de abaixo, que non se ve, hasta aquí, esa altura, eso vai ser h para min, ese salto. Entonces, aquí está, ¿vale? H é o salto de f mayúscula en pi. E entón collo como constantes 0, h, 2h, así hasta 3h. Bueno, vou facer
a gráfica das curvas integrais, entonces aparece isto. Por exemplo, a que vale constante 0, eu creo que sería a verde, que é a que está no medio. Non sería a primeira, perdón. Sería a azul. Vale? Esta sería a primitiva que pintei antes. Corresponde a constante 0. Pero se pego un salto h, pinto a verde, que volve a ser outra primitiva, e aquí vedes que a segunda parte da verde pega perfectamente, con continuidade, coa primeira parte da azul. Como ambas as dúas son primitivas tanto antes de pi como despois de pi, se collo estes dous cachos, a azul antes de pi e a verde despois de pi, esa nova función pegada que estou xerando tamén é primitiva e agora é continua. E entonces nesta función azul na primeira parte, verde na segunda, xa podería aplicar Barrow. Vale. Claro, despois de todo este barullo, alguén pode dicir, madre mía, pero entonces eu teño en Sage que calcular a integral. Si esa integral, esa primitiva, digamos, si esa primitiva me sai discontinua, a ver cales son os puntos de discontinuidade. E entonces construir a través deses saltos unha primitiva continua a partir das discontinuidades. A resposta é non, ni moito menos. O que tedes que ter é todo este coñecemento para saber que camiños non debedes tomar en Sage. Que en Sage podería dicilo de calquera outra linguaxe. É dicir, tedes que coñecer o trasfondo da linguaxe matemática que estades utilizando, neste caso Sage, para poder facer programas robustos. Entón, vos vou poñer un exempliño. Imaginadevos que a vos piden que fagades unha función de Sage, que entre as cousas que ten que facer require calcular integrais definidas. Vale. Ten que facer varias cousas, pero unha delas é calcular unha integral definida. Entón, teríades varias opcións. A primeira opción sería esta de aquí. Teño mi función 1. Lle damos a función f minúscula e un podría dicir, como lle teño que calcular a integral definida a f entre 0 e 1, por exemplo, pois o que podo facer é empezar primeiro calculando a súa primitiva e despois por Barrow fago f mayúscula de 1 menos f mayúscula de 0, xa teño a integral de f minúscula entre 0 e 1. E a resposta é non, nunca fagades isto, porque isto só vai funcionar cando Barrow funciona coa primitiva que vos calculou Sage, pero non tedes garantía de que Sage vos dé unha primitiva continua. Así que isto, por exemplo, para a función que vos puxen de exemplo antes, 2 partido por 2 máis seno de x, non vos daría a integral definida. Vale? Entón, isto non o debedes facer. Alguén pode dicir, bueno, sí, claro, é que nos falaches de integral. Entón, integral da función original f minúscula respecto de x entre 0 e 1 xa me dá a integral entre 0 e 1. Vale, melloramos algo, pero non o fagades así, porque recordade o apartado número 2. Recordade cando no apartado número 2 pedimos calcular a integral da raíz de 1 máis x á cuarta de x, respecto de x entre 0 e 1, e a resposta non foi un valor nin simbólico nin numérico, foi unha expresión integrate raíz de 1 máis x á cuarta entre 0 e 1. O sea que esta solución tampouco serve en todos os casos. Así que esta opción número 2 que vos estou dando aquí tampouco a utilicedes. No seu defecto, o que deberíades utilizar é a opción 3. Se vos pasan a función e tedes que calculala, bueno, perdonade que aquí hai un error, isto non é necesario calculalo, eu podería facer a integral de f entre 0 e 1 de forma numérica. Vale? E isto sí funcionaría, así sí que o debedes facer. E que incluso máis, como vos devolve dúas cantidades, por un lado o valor e por outro o erro estimado, poderíades incluso facer cálculos deste estilo. Se o erro estimado é moi grande, imaginadevos que para vos grande sería 100 veces o epsilon da máquina, entonces devolve un error. Se non é tan grande, pois todo vai ben, entonces continúa traballando. O sea que este sería a opción robusta. Vale? Non tedes que utilizar curvas integrais, nin nada polo estilo. Foron ferramentas que utilizamos para que entendésedes que non sempre as matemáticas e o que nos dan as linguaxes informáticas que implementan estos conceptos dan o mesmo. Dito isto,
vos teño que dar outro disclaimer. É dicir, no caso da función 2 partido por 2 máis seno de x, a primeira que vimos, esta de aquí, é certo que Sage nos devolve unha primitiva non continua. Pero isto podería cambiar no futuro. Por que me está devolvendo Sage unha primitiva non continua? Porque está utilizando un cambio de variable, eu non sei especificamente cal é, pero o feito de que me este fallando en pi me fai pensar que ten que ver cun cambio de variable bastante coñecido, aínda que na asignatura non o damos, que é z igual a tanxente de x medios. Claro, a tanxente sería discontinua en pi medios, por lo tanto, cando x é igual a pi, x medios sería pi medios e a tanxente deixaría de ser válida. Vale. Evidentemente, que Sage utilice ese cambio de variable ou outro que fallen en pi podería cambiar no futuro. É dicir, que Sage 8.0 inclúe ese cambio de variable ou Maxima, que é o motor de cálculo que ten por debaixo, fai ese cambio de variable para esta función concreta, pero nunha versión posterior podería deixar de utilizar ese cambio de variable e entonces obtería unha primitiva continua. Pensando así, sempre podría decir, bueno, desas opcións que me diches, pode ser que no futuro a opción 1, que pasa pola regla de Barrow, para esa función problemática 2 partido por 2 máis seno de x, no futuro funcione. Ben, pero o único que podo afirmar agora mesmo é que esta opción 3, que é a que fai a integral numérico, funciona e é previsible que no futuro siga funcionando. Por lo tanto, dende ese punto de vista eu non me arriscaría, utilizaría a versión que fose máis robusta, que saiba que funciona e que ten máis probabilidades de seguir funcionando en todo caso. De acordo? Bueno, xa por último, simplemente me queda falarvos dos dous últimos exercicios, bastante sinxeliños, vale? Que sería representar as curvas de nivel destas dúas funcións, as curvas integrais, perdón, destas dúas funcións no intervalo menos 1. Entonces, eu collo a primeira función, un partido pola raíz de un menos x cadrado, e aplico a función curvas integrais que construímos antes a esa función no intervalo menos 1 con certas constantes. Collen menos 3, menos 2, etc., etc., como podería coller outra. Vos podedes coller constantes distintas. Como vedes, neste caso, sí, a primitiva me sae continua, aí teño as curvas integrais. E o segundo exercicio sería igual, pero coa función arcoseno. Vale. Aplico a función curvas integrais a esa función entre menos 1 e 1 con certas constantes e obteño a gráfica das súas primitivas, de certas primitivas, que, como vedes, tamén son continuas. Bueno, hasta aquí chega a explicación desta práctica. Como sabedes, a forma preferente de facerme preguntas sería a través do foro de participación, como resposta á mensaxe onde está colgado este vídeo, ou, se queredes preguntarme algo máis particular e non queredes facelo a través do foro, a través dun correo electrónico. Así que, a coidarse e hasta a próxima práctica.